Código Oscuro. Claro, fillo. Manda os papeles para que os mires ahora mismo. Mandámosche todo por correo. Sí, está todo ben co campo, non te preocupes. Chao. Quero que fagas isto agora mismo. É importante acabar canto antes. Papá! Dime, fillo. Algo raro está pasando, mira, recibí moitas alertas no sistema do ordenador, como se alguén estuvese mirando os nosos arquivos, os teus datos. Como que mirando os nosos arquivos? Que queres dicir con eso? Creo que alguén nos hackeou, estaba revisando hoxe os correos e están todos cheos de notificacións raras. Dios mío, mira os correos. Están cheos de notificacións de seguridade. Que fixeches hoxe? Pois non sei, solamente estaba no bar falando cunha persona. Onde estaba teu pai cando pasou isto? Estaba no bar falando por teléfono. Algo raro está pasando porque hubo transferencias desde os datos do seu móvil. Estou case segura de que alguén o hackeou mentras falaba. Vou probar unha cousa. Vou intentar rastrexar a dirección IP do que o hackeou. Atopeino! Esta dirección ven dunha empresa de datos. Espera, non pode ser. Este é Luís García, coñéceno. O Luís é o dono das terras do lado. Será condenado? E como imos resolver isto? Non te preocupes, a boa noticia é que pode borrar toda a información que roubou, pero ademais temos que denunciar. Pero bueno, Luís, que fixeches con meus datos bancarios? Que dis? Eu non fixen nada. O que fixeches é un delito, sábelo, non? Imos chamar a policía e vas pagar moi caro por isto. Non pretendín que chegase tan longe. Non podo competir sen información. Isto que fixeron é moi serio. Van pagar con toda a xustiza por elo. Identifíquense, por favor. Isto non debería haber pasado. Polo menos agora xa sabemos quen está detrás de todo isto. A partir de ahora está advertido hasta que os diga o xuez. Ás veces non sabemos o que nos rodea, pero hai que estar preparados para todo. Gracias por axudarme, filla. Xuntos podemos con todo, papá. A tecnoloxía non sempre é boa, pero con ela tamén podemos defendernos.